deixan de chamar, ás veces estamos no traballo, e veña chama, números que non sabemos, e decimos, xa están aquí, sabes que pasa? A mí facéndonos cando me spam. chaman xa me perdo, xa non sei se teño que estar aquí ou a colar, é o que teño. Creo que teño que ir para colar, non? Non, vou facer aquí, veña. Porque claro, toléanos a cabeza. Son no teléfono pola mañá, son no teléfono pola noite, que che ofrecen todo tipo de cousas. Estamos fartos disto, verdade? Mirade por aí porque hai unha lei que son as chamadas spam, que coñecemos como chamadas spam. Está prohibido esas chamadas dende o 30 de xuño de 2023 e, de feito, se nos queren chamar, teñen que pedirnos permiso e nós temos que dar o noso consentimento. Sí, quero que me chamedes para que me ofrezades os vosos produtos. Que pasa? Que xa sabedes que ninguén fai iso e o teléfono segue soando. Pode pasar que ao mellor nós aceptamos certas cousas cando nos mandan un mail e aí damos consentimento a que nos chamen. Ou directamente, Rocío, as empresas que pasen da lei, que prefiran chamar, saben que non imos denunciar, e iso que hai multas de ata 100.000 euros. Que tedes que facer? De verdade, facede, é moi rápido, moi doado. Podedes entrar na Axencia Española de Protección de Datos ou na famosa lista Robinson. Dadesvos de alta, dicides que non nos queren chamar, non queremos que nos chamen e xa se acabou o problema. Dou fe que funciona. Funciona? Funciona. Pois eu teño entón que dar de alta, porque a min tamén me chegan moitas chamadas, como a moitos de vos. Hoxe saímos á rúa a preguntarvos e a resposta é que sí. Que hai días que lles dá por chamarnos e non paran. O é que atopamos a un veciño que nos dixo: a min chamáronme, supostamente, da miña empresa de electricidade, dándome unha oferta incontestable. Tiña que dicir sí ou sí, nun prazo, pois iso, moi curto de tempo. El dixo, perfecto, eu quero esta oferta, pero aí foi cando lle pediron os datos, este veciño xa dixo, entón non sodes a miña empresa da electricidade, porque vos xa teríades que ter os meus datos e non cae unha estafa. Atendede, Acompáñannos todos os días, son a nosa cámara, o noso reproductor de música e tamén o noso receptor de chamadas, chamadas que moitas veces poden ser ilegais ou con fins maliciosos. Sigue recibindo a día de hoxe chamadas comerciais ao seu teléfono? Pois a verdade é que sí, bastantes. Sí, pero non escollo. Pois xa me pongo spam. Para que cambies de telefonía también, sí, nos siguen llamando. Saben que a día de hoxe é unha práctica ilegal? Sí, lo sé. Pero bueno, soy amable porque yo soy comercial y les digo, mira, no estoy interesada y bueno, y la verdad es que me cuelgan amablemente. Hombre, non o sabía, sei que sí, máis ou menos din que é ilegal, pero e se te chaman, colle o teléfono e normalmente non preguntas se é ilegal. Eu sabía que tal, xa colgo. Ese es el tema, que el que es comercial, que somos muchos autónomos, tenemos que coger el teléfono y muchos podrán caer. Habrá gente que no se dé cuenta y bueno, caer en un jardín de donde no sabes cómo salir. Comprendo que cada un ten que traballar e defender o seu traballo, pero tamén, Dios me libre, cos que temos negocio, fixéramos o mismo. Eu teño unha tenda de fotos, e tú digo, oye, mira, se necesitas unha foto, aquí estou. E ao día seguinte, bum, e ao día seguinte, chegaría un momento que non ves. Algúna vez recibiu unha chamada que fose un intento de estafa? Bueno, sí. Ofreceme tantas cousas que me dixo, deme el número de teléfono. E dixo, que ten que ver o teléfono ca luz que se vai ser barato? Entón xa me cortou, non sei así. Así que igual era un intento de estafa, non? Bueno, eu considero así. ¿Contestas las llamadas de números desconocidos? Robollamadas, te explicamos qué son y cómo protegerte de ellas. Dígame. Goodbye. Se trata de llamadas automatizadas realizadas por bots o máquinas que marcan números al azar de un listado de miles de teléfonos. En estas llamadas hay un silencio inicial y una vez que obtienen respuesta se derivan a teleoperadores que tratarán de venderte un producto o un servicio en promoción. Básicamente se trata de una forma moderna de spam telefónico cuya intención es comprobar que esos números se encuentran disponibles para planificar horarios en los que se llevarán a cabo llamadas más efectivas donde se realizará el spam como tal. Bloquea todos los números desconocidos que te llamen, inscríbete en la lista Robinson, nunca respondas con un sí a una llamada, porque podrían grabar tu voz y utilizar esa grabación para autorizar un contrato, una compra o una suscripción.